Antroido, entrudio, entrudo. Son verbas galegas que denominan a festa da risa e da burla. O entroido é a forma concreta de expresión en Galicia duns ritos e costumes comuns a bella Europa. Xa que logo non se poden ver as manifestacións desta singular festa sen encuadralas nun marco amplo que excede dos límites xeográficos e culturais da nosa terra. Pero si se pode falar das formas orixinais cos que a grande festa das festas prendeu nas nosas aldeas e cidades dende hai moitos séculos. Houve un tempo no que ningunha aldea galega que se preciase deixaba de vivir as súas espontáneas, sincelas e liberadoras entroidadas. Eran festas colectivas e populares, surdidas dunha tolería súpeta nas que tomaba parte toda a aldea. De todo este conglomerado de mascarada e ritual rural queda moi pouco na Galicia do noso tempo. A forte represión sufrida por esta festa tras a Guerra Civil, o alto índice de migración e un acelerado proceso de urbanización da vida e dos costumes foron arrecunchando e sepultando ritos, bromas, máscaras, sátiras, burlas e comparsas. Tras a dictadura e coincidindo cos novos aires da democracia, as aldeas e cidades acolleron o entroido con renovado entusiasmo, facendo o renacer. Pero en moitos casos, o renacido carnaval non é máis ca unha festa programada e subvencionada que carece totalmente de espontaneidade, traicionando deste xeito a esencia máis xenuína desta celebración. A orixe do entroido pérdese na noite dos tempos, podendo situala na prehistoria ou na Idade Media, segundo a liña de opinión a que se apunte cada un. Para os seguidores da primeira tese, este tipo de festas foron comuns a todos os povos primitivos e chegaron ao noso tempo en forma de supervivencias dos ritos dionisíacos, gregos ou das festas saturnais romanas. Mais o entroido, co senso burlesco que ten hoxe, está directamente relacionado coas celebracións lúdicas da Idade Media que servían de contrapeso aos rigores da Coresma, aínda que non se pode negar que determinados ritos pagáns propios do comenzo da primavera e encamiñados a estimular a fertilidade están presentes no entroido rural máis antigo. O entroido preséntasenos como unha festa cargada de simbolismo. É un tempo no que os devanceiros póñense en contacto cos vivos. Os demos enmascarados circulan ceibes polas rúas. Os animais deixan o monte e corren cara ao espacio urbano, lembrándonos os tempos nos que o animal era o dono do mundo. Ritos agrarios ou fertilizantes mistúranse con ceremonias purificadoras na procura do esconsuro dos poderes sobrenaturais. O caos que se crea nestes días ven a ser unha crítica contra a moral e as normas establecidas. É mesmo unha purificación para entrar na primavera. É, sobre todo, un período igualador. Invírtense os códigos sociais, invírtense os sexos e fanse todo tipo de excesos como unha exaltación da carne. A tendencia á parodia e a burla crean un ambiente teatral burlesco no que todo pode ser criticado e ridiculizado. O mutuo embadurnamento con farelos, fariña, cinza, borralla ou ferruse abre no domingo fareleiro ou borrallento e pola vía dos feitos o tempo da inversión das normas e da transgresión dos bons hábitos da aldea ou da vila.
versións duras deste tipo de enfrontamento aínda se conservan en Laza, onde se botan formigas enravesadas no canto da fariña e onde os nenos e mozos armados de farrapos untados en lama protagonizan unha auténtica batalla campal. Pola súa banda, o tradicional xogo das olas, que podería ser un rito fecundativo ou productor de auga, só subsiste en Sinzo da Liña. Cara a tardiña, xúntanse na praza todas as xentes que queren participar ou simplemente presenciar o xogo. Faise un gran círculo de mozos e homes acurtidos e o maiordomo dá a orde de saída da primeira ola. A ola de barro, que en ocasións vai chea de fariña, auga ou caramelos, vai pasando duns a outros, tendo que aturar a burla do resto dos xogadores e do respetable, aquel que non logra recollela, a máis de verse obrigado a pagar unha ola de viño a xeito de castigo colectivo. Outro exemplo de rito previo ao entroido propiamente dito constitúeno os xoves de compadres e os xoves de comadres, que ritualizan a loita de sexos e preparan a xente para a gran entroidada. A diferencia de Laza, os folións ou fulións das zonas de Manzaneda, Vilariño e Viana non anuncian o entroido, senón que son os seus máis xenuínos protagonistas, constituindo auténticas embaixadas carnavalescas que se envían unhas parroquias a outras neste tempo de festa. O folión integra prácticamente toda a xente da aldea da que procede, sen distinción de idades nin de sexo. Provistos de calquer instrumento metálico de labranza, tocan incesantemente un determinado ritmo acompasado polo estouro dos tambores e o son grave das típicas cornas. Cada folión vai encabezado por un director, seguido dos veciños que visten roupas vellas e centrada a atención nas máscaras ou bailaríns. Os folións das terras de Viana e o Bolo destacan polo seu carácter de auténtica tamborrada. Tocan ininterrumpidamente un ritmo monótono de 3 ou 4 golpes de tambor, alternados co breve e persistente ritmo do resto da comparsa. Estes folións son moi espectaculares polo impresionante ruído que mete a tamborrada e a fermosura do pequeno grupo de máscaras que lles van abrindo paso bailando o compás do son. Os animais constitúen outro elemento común a boa parte dos entroidos ourensáns. Abandonan o seu espacio natural para lembrarnos os tempos nos que as xentes dependían da natureza. Os osos, vacas, bois, mulas e demais animais das mascaradas rurais galegas son representantes das almas dos mortos, personificacións do espírito da vegetación e signos do cambio de estación. O oso é un personaxe específico e tradicional dos folións das terras de Obolo e Manzaneda. Representa a chegada da primavera, pois cando sai do toco é sinal de que o inverno se arrematou. O costume de saír no entroido xentes disfrazadas de vaca lévanos de contado a pensar na vítula ou bétula romana. En Galicia, a representación de Maisona é, sen dúbida, a morena que sae no entroido de Laza.
A morena está formada por unha cabeza feita de madeira, cornos auténticos e ollo e lingua vermellos. O corpo da vaca é un pau que un home tapado cun cobertor leva ao ombreiro. De rabo leva un toso que ao dar voltas rápidas pica aos que están ao redor. O luns pola tarde a morena baixa en procesión dende cima de vila, entre tosos e covelleiros, e embestindo cara a xente, sobre todo cara as mulleres, as que tenta de lle levantar as sallas. A presencia dun animal que arremete contra os presentes é habitual nos entroidos rurais. En Viana do Bolo é tradicional a presencia na rúa dunha mula couceadora idéntica á mula guita dos entroidos de Cataluña. O animal dedícase a perseguir os rapaces que a recantan e a dar couces a todos cantos pilla. Nos 3 días de entroido, máscaras e comparsas fanse co control das rúas nun desafogo psicolóxico que constitúe unha parte esencial desta festa. A pervivencia de determinadas máscaras en certas vilas ou parroquias convertiuse nun sinal de identidade dos seus habitantes e nun xeito de reafirmar a súa pertenza a esa vila ou parroquia concreta. Cigarrón, Emberín e Peliqueiro en Laza son os dous nomes cos que se denomina a máscara típica destas vilas e de algunhas aldeas da contorna. O domingo, a saída da misa, ten lugar en Laza a estrena dos Peliqueiros. Situados ambos os dous lados da rúa, agardan a que a xente pase para darlle unha zamarrada de agarimo. Todo neno ou mozo de Laza soña con estar aquí algún día. Tanta importancia ten este intre para eles que xa nas vísperas bruñen as chocas e repasan peza a peza, fío a fío, o traxe para estaren o máis fachendosos posible. O Peliqueiro simboliza o poder, a virilidade, é intocable, é tabú. Pódese chamar polo seu alcume, pero nunca polo seu nome. Camiñan sempre choutando, cun ritmo endiañado, e apartando as zamarradas os intrusos que se estreven a porse no seu camiño. As máscaras que abren paso aos folións das terras do Bolo e Manzaneda non constitúen un disfraz masivo e uniforme, senón que presentan claras diferencias ou matices locais propios de cada parroquia. Boteiros é a denominación que reciben estas máscaras en Viana do Bolo. O elemento máis característico do boteiro é unha enorme careta tallada en madeira cunha pantalla frontal de cartón e arame que se adorna artísticamente con papéis e fitas de cores. Completan o atuendo un cinto de esquilas e unha pértiga rematada nunha pequena borla e que recibe o nome de monca. Os boteiros van en pequenos grupos abríndolle paso aos folións e bailando e choutando o compás da música. Compre ter unha gran habilidade e resistencia física para aguantar o peso da máscara ou careta e bailar ao mesmo tempo sen quitala en ningún momento. A banda sonora do entroido de Xinzo de Limia é a música das campaíñas e cascabeis dos centos de pantallas que corren incansablemente polas rúas da vila e compoñen unha estampa de irrepetible vistosidade. A careta, que representa un demo de expresión máis amable que malvada, é o que propiamente se chama pantalla, nome que por extensión se aplica ao disfrace e ao seu portador. As pantallas, formando pequenos grupos, buscan os nativos do lugar que cometeron a susadía de saíren á rúa sen ningún tipo de disfrace, castigando os infractores cunha rolda de viños na tasca máis cercana. A pantalla é un disfrace enérxico e viril, pero respetuoso e elegante.
ninguén se pode meter coelas e tampouco é tradición insultalas. Como contrapunto a un entroido rural rico en ritos, máscaras e tradicións, atopámonos hoxe un carnaval urbano no que se impón o espectáculo frente á espontaneidade, os disfraces ostentosos frente á imaginación, as carrozas e comparsas frente á farsa e á risa, os desfiles con confeti e serpentinas frente á fariña ou á cinza. Un carnaval que se caracteriza polo seu refinamento, polo culto ao bonito, en lugar do grotesco, e polo seu control e dirección por parte das autoridades, no que, en fin, se impón o bo gusto burgués frente á alegría e o disfrute popular. O elemento común a todas as fórmulas de despedida ritual do entroido é a lectura dun sermón, testamento ou reparto. Nuns casos, trátase dun cura que sermonea os presentes, noutros, do testamento dun animal que se enterra e, en ocasións, da distribución das partes dun animal de forma simbólica e burlesca, como acontece en Laza. Buenas tardes, compañeros. Teño permiso do alcalde para interrumpir o baile. Só é un momento para votar o testamento. Como choraba a Aurora. Ai, meu burro, como te me fuche tú? Descanso das miñas pernas e do meu cu. Xa sabedes que o outro día tive unha nena. Vámonos a entender, a que a tú foi a muller. Bueno, pois a piola do burro guardo xa para a miña rapaza, que cando sea grande hai que facer moita gracia. Xa se está acabando, só quedan os cagallós, que como sempre son para min e para vos. Bueno, isto acabouse. Veremos con toda a raza, viva o mellor entroido, que é o entroido de Laza. Viva! En todos os casos, esta ocasión de burla colectiva é un repaso aos acontecimentos locais do ano e unha sátira dos seus protagonistas. No entroido, asistimos a infinidade de ritos agrarios ou fertilizantes misturados con ceremonias purificadoras. A inversión da orde establecida fai do mundo cotidiano un mundo ao revés. A farse, a crítica e a autosátira aportan unha insólita terapia de grupo. O caos que se crea nestes días significa o esfarelamento da orde do ano anterior, facendo nacer a nova orde do ano que ven.
As terras do municipio de Vilariño de Conso están situadas na parte oriental das serras de Manzaneda, Queixa e os montes do Invernadeiro na provincia de Ourense. O relevo é moi irregular, con dúas partes moi diferenciadas, vales estreitos con alturas non superiores aos 600 metros, onde se asenta preferentemente a poboación, e terras altas con cotas ás veces superiores aos 1500 metros, como o Pico das Rozas, que alcanza os 1604. Innumerables cursos de auga forman a súa rede fluvial que pertence á conca do Sil, concretamente o seu afluente Viveiro. Agás os ríos principais, Conso, Camba e Cenza, os demais son regatos caracterizados pola forte pendente, rapidez e grande poder erosivo. Esta riqueza natural é aproveitada polas empresas hidroeléctricas de forma excesiva, coa creación incluso de miñas centrais, como é o caso de Edrada, que recolle as augas das cascadas e do río Conso. Os rebaños de ovellas e cabuxas seguen a constituir como antaño o principal soporte económico da bisbarra. Co gando vai un pastor e máis o costeiro, señor que posee parte do rebaño e que o acompaña tantos días como resestem. No verán, pastor e gando suben ata a serra,